Vale, ben, e agora todos os que se deitaron ca noiva. Va? As miñas irmás tamén. Ai, sinto, pero fui un flechado. Isto é unha vergonza. Non pode ser máis humillante. Vale, sonride. Os días pasan, as semanas pasan e a convivencia na casa faise cada día máis dura. Ai, Dios mío, estamos aquí soliños, talmente parecemos grilos, non temos nin a visita da familia. Aquí moster, por onde van vir, que están as pistas que dan pena ver, enlamadas como están. Ai, mi madre, se rechaparan algo, ou viñera tan siquiera por aquí unha autovía. Quen di unha autovía, di un ave, un de alta velocidade, pero nada. Porque mira, o peor de todo é que ainda que te queras mover ou desplazar no autobús, non podes, vas pa a parada. A marquesina tan os cristales todos rotos, chave como a fora poste pingando. E cando levas ali unha hora pingando, ala, pasou o autobús. Que mal estaban as comunicacións neses tempos remotos, nesa Galicia de antes. Eu de todas formas, vouche ser sincera, o que peor levo é non poder falar coa familia. A familia ainda bueno, o peor son os cuñados, con quen falou de fútbol, que esta non ten nin puñetera idea. É do fútbol non é que non entendo, me can entendo fútbol, fora de juego. Que tan burriña, que tan castrone, me home. Non ves, tamén seguidas insultando ao estar incomunicados, levámonos como animales. Dios mío, canta miseria, que tempiño de miseria. Quen me dera vivir en 2007 como todo Dios. Efectivamente, eran tempos duros. Tempos nos que os galegos estaban sós fronte ao mundo. Digo, non sabedes ben, ata que estedes aquí non sabedes ben o que é esta miseria que dá pena vernos. Ai, mira, filla, viu que me leva ao corazón a non ter internet, banda ancha, non poder andar no Messenger. Messenger, mi madre querida. Ai, falando de Messenger, hai que avisar a xente que mañan ensilamos, Ai, eso sí. Bueno, hai botar a agua que despois pasa de sempre. Eso sí. A semana que ven, unha nova entrega de A Casa de 2006. Os dous equipos loitan por facerse co control do partido. Non temos por costume facer caso dos rumores, pero pode que sexa certo que a nova fichaxe sae polas noites e é un pouco vago. Vexamos a repetición. Hola, Brais e Iño, que tal? Sí, son Antía. Hola. Mira, que te chamo para cortar, vale? Sí, é que isto iba a ir a peor, claro, sí. Bueno, por certo que me esquecía. Mira, que a culpa foi túa, vale? Sí, eu non tive nada de culpa. Sí, vale. Veña, non chores. Vamos, veña. Veña, chao. Ai, que tal o tomou? Va, tía, mal. Non sei, vou estar unha tempada sen homes. Sí, porque é que sofro moitísimo cando os deixo, sí. Hola. Que guai, estás lendo un libro. Que cocha! Eu vi no primeiro. Sí, Ana, pero eu teño o corazón destrozado, vale? Ai, Trotsky. Non sabe a sorte que tens de estar solteiro. Ainda digo máis, orfo. Non tens nin muller, nin fillos, nin pai, nin cuñado, nada. Familia é o peor que hai, é un atraso. Mira aquele de branco, voulle parar. Suba, campeón! Moitas grazas, Estaba reventado, xa non podía dar un paso máis. La pinta xa se lle ve que ven de longe. Non é por iso. É porque veño de facer a cópula coas miñas mulleres. E logo cantas ten, se non é moito preguntar. 7, como os días da semana. Carallo. Non para cada día? Non. 7 cada día. 7 o luns, 7 o martes. En total teño 49. A máis bella xa ten 23 anos. Normal. Así ten a cara de reventado que ten, Home, que a familia cansa moito. Sí, xa estaba pensando en ir a un anaco. Eu teño unha muller na máis, senón... Unha soa? Pero terá que ser algo espectacular, non? Espectacular si que é, É terrorífica tamén, mete medo. Pois logo fagase musulmán, como a min, así pode ter cantas queira. Trotsky, imagina, teu de musulmán.
Tipas veña a entrar e a sair, así. Home, para iso o único que ten que facer é cambiar de nome, ponse Mohamed, e iso sí ten que sacar daí o de Jesús cuida mía. Que non, é que lle poño. Pois póñalle o que sei, por alá. Por alá. Sí, depende pa onde vaya. Se vou pa Burgos, sí, pero... pero está mal, non está mal o de facerme musulmán. Tipas así a lo loco, veña a zoupar todo o día. E despois un churrasquillo de porco, un pouco de viño e ala, pa cama. Non, iso non, Para ser musulmán hai que respetar estritamente as normas do Corán, Nada de porco, nada de viño e lavarse 5 veces ao día. Fora, fora do camión. Póñeseme fora, fora! Que ten, home? Fora de aí, veña. Só